A Casa Corneire, claro que debería revertir o público, non? Porque ademais é un BIC, e porque ademais ten un papel, no entorno da cidade da Coruña absolutamente sinalado, non? É dicir, en frente da colegiata, situado nun espacio inmellorable, referente do poder civil durante moito tempo, bueno, debería, non? Pero, bueno, a miña opinión persoal, e así transmitir a todo o mundo que me preguntaba nese sentido, é que hai que aproveitar a ola. Hai que aproveitar as olas porque tanto por cuestións políticas, estrictamente políticas, como por cuestións estrictamente sociais, por cuestións económicas, por cuestións de cambio de ciclo, non? Que como estamos vendo hoxe en día, as circunstancias son propicias en determinados momentos, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.